segunda parte da actuación de Amigos da Gaita vamos a facer o baile para facer, por suposto, a Mulleira de Vida Maior o grupo de Mediana. Muy ben, pois o grupo de máis pequeniños vai interpretar para todos vostedes a Mulleira de Ourense. Despois as candeleiras les van ofrecer a rumba e a Mulleira de Meirón.
máis cativos estamos de agora, o moi de la carril, ou feliz.